de V. Ola a todas e benvidas a Canle, agardo que esteades super ben. Eu son Laura e hoxe apetecíame falarvos da copa menstrual. Calquera con 2 dedos de fronte pensaría que se a miña intención é divulgar sobre a menstruación e o ciclo menstrual, o primeiro do que debería falar é disto, pero a verdade é que estaba reservando este vídeo para unha data un pouquiño máis especial. Despois de todo, só hai 3 meses que comecei con este proxecto, así que considerei que o tema podería agardar un pouquiño máis. E que mañá fanse 88 anos da primeira patente da copa menstrual. En 1932, un señor chamado Lester Goddard patentou a primeira copa menstrual, polo que é o que se coñece como inventor desta. Pero entón, por que se di que a primeira copa data de 1937 e se lle atribúe a invención a Leona Chalmers? Ben, esta muller foi a que patentou a primeira copa que se comercializou. Ademais, non se coñece moito sobre a copa de Goddard, mentres que sí que temos bastantes datos sobre a de Chalmers, polo que case todo o recoñecemento o leva a ela. Como as actuais, a copa de Chalmers introducíase na vaxina e se suxeitaba cos músculos desta, pero estaba feita de caucho vulcanizado. O proceso de vulcanización forma un caucho moito máis estável, duro e duradeiro, así como aumenta a súa resistencia a ataques químicos sen perder elasticidade natural e transforma a superficie naturalmente pegañenta nunha máis suave que non se adire a outros materiais. O problema, precisamente, era a dureza. Era unha copa máis grande que as de hoxe e tamén máis ríxida e pesada, polo que non era especialmente cómoda de levar. Ademais, tamén hai que ter en conta 2 factores polo que este invento non tivo o éxito que ten hoxe. Para comezar, o tabú existente sobre a sexualidade que impedía que as mulleres se sentisen cómodas ou inclusive seguras ao manipular os seus propios xenitais. Por outra banda, arredor desa época patentouse unha marca que seguro que vos soa, Tampax. Ao final, Leona viuse obrigada a pechar a súa empresa e deixar de comercializar a copa menstrual na década dos 70. Nos anos 80 recuperouse o deseño e decidiron solucionar o problema do caucho vulcanizado fabricándoas esta vez con látex. A dureza e a incomodidade estaba solucionada, pero o problema agora eran as reaccións alérxicas. Por isto, nos anos 2000, volvouse a cambiar o material para deseñalas con silicona de grao médico. A vantaxe deste material con respecto ao látex e ao caucho é que non se coñecen reaccións alérxicas a el e ademais ten unhas probabilidades mínimas de causar infeccións. E isto é importante porque tamén hai que falar da síndrome de shock tóxico, unha enfermidade moi grave producida por unha toxina liberada por algúns tipos de bacterias concretos. Non é algo habitual, pero está relacionado co uso de tampóns polo material e grau de absorción que utilizan, polo que é un reclamo moi utilizado entre as empresas que comercializan a copa menstrual, que a copa non produce síndrome de shock tóxico, aínda que non é exactamente así. Para comezar, as copas de látex seguen a comercializarse e estas non contan coa protección que ofrecen as copas de silicona de grao médico. Por outra banda, estas copas de silicona levan apenas 20 anos no mercado, polo que, aínda que non se coñece ningún caso no que provocaran esta síndrome, non podemos aseguralo ao 100%. Do mesmo xeito, tampouco hai estudos concluíntes que analicen se hai un dano ou non nos músculos da vaxina polo baleiro que crean ao suxeitarse. O que sí que é certo é que ao estar fabricadas con silicona médica non favorecen a proliferación de bacterias como outros produtos, polo que é unha moi boa solución en caso de candidiase recorrente. Con todo isto, os consellos de sempre. Non utilizalas máis de 12 horas seguidas, aínda que podemos dormir con elas. Esterilizalas ben antes de cada menstruación, lavalas ben con auga cada vez que as baleiramos e fixarnos moitísimo antes de mercalas, posto que actualmente véndense as de silicona de grao médico, mais tamén outras fabricadas con misturas de plásticos, TPE, coñecido como caucho termoplástico, ou silicona de baixa calidade. E xa que estamos cos consellos, imos falar de algunhas dúbidas habituais con respecto á copa. Se esteriliza fervendo en auga durante 3 minutos. É tan sinxelo como metela no cazo, poñer unha alarma no móvil e listo. A esterilización é imprescindível o primeiro día de sangrado e opcional o último. Cada vez que a baleiramos basta con lavala ben con auga e coas mans. O xabón pode estragala, pero hai quen aconsella utilizar un xabón íntimo ou neutro. Isto é opcional.
O cazo na que esterilices pode ser un diferente do que usas para cociñar, pero tampouco é imprescindível. Isto é porque cando metes a copa na auga, enténdese que xa está limpa, simplemente a estás esterilizando para poder introducila no teu corpo sen riscos. Ademais, a auga fervendo destrúe calquera bacteria que puidese existir, tanto na copa como no cazo, polo que non hai problema en cociñar algo no mesmo. A copa pode coller unha cor máis amarela ou cobre. Isto é pola oxidación que produce o sangue, pero non significa nin que a copa estea estragada, nin que non se poida volver a utilizar. Eu, cando merquei a miña, merquei un pack no que viñan 2 copas, un aplicador que só utilicei unha vez porque non son capaz de manexalo, doume moito mellor cos dedos, e un esterilizador para microondas. O que pasa que, como agora non teño microondas, utilizo para deixar a copa cando non a uso. Das 2 copas que merquei, decidín utilizar só unha e guardar a outra para cando esta non se poida utilizar máis. Así que, como vedes, esta é a que ten esta cor así máis oxidada que vos comentaba, porque xa levo utilizando a 3 anos. Isto non é ningún problema, hai quen a deixa en agua oxigenada cada 6 meses para que recupere a cor esta de fábrica. Pero eu non vexo a necesidade, así que é totalmente opcional, decisión vosa. Tendo en conta que se o facedes moi habitualmente pode estragarse e xa non duraría os 10 anos que prometen, por iso comento dos 6 meses. E outra cousa, as tallas van en función dos músculos da vaxina, non da capacidade. Non é tan importante a cantidade de sangrado como a idade, o ton do chan pelviano e se houbo parto vaxinal ou non. Por isto, se andades arredor dos 30 anos e ides mercar unha copa, eu non vos aconsellaría facer como a min e mercar 2 para utilizar só unha, porque no pack veñen na mesma talla, así que é bastante probável que cando vaiades utilizar a segunda sexa unha talla máis pequena da que necesidades realmente nese momento. Para introducila hai diferentes dobreces, é cuestión de ir probando a que mellor vos funciona. Eu mesma vou variando dependendo do ciclo ou do momento, porque hai veces que con algunha dobrez non consigo que se abra de todo. As máis coñecidas son en forma de C, en forma de V ou en forma de S. Para introducila non é necesario utilizar lubricantes, posto que estar fabricada con silicona médica deslízase suavemente. Podes probar mollando en auga se aínda tes dificultades e se é a primeira vez e te sentes máis segura, tamén podes probar con lubricante. Iso sí, que sexa de base acuosa e non de aceite, posto que poderían estragar a copa. Unha vez dentro se abre soa e sabes que está ben colocada porque non a notas. Se a notas, volves a retirala e volves a colocala, ata que non a notes. Para sacala é tan sinxelo como introducir os dedos e localizar a copa, apertar un pouco co polgar para romper o baleiro e deslizar. Se ves que non podes, proba a activar os músculos da zona abdominal como cando vas a cagar e a partir de aí deslizas suavemente cara fora. Non tires así de golpe e menos sen romper o baleiro porque podes facerte moito dano. Até aquí o vídeo de hoxe, agardo que vos gustara e que vos resultara útil. Deixo-vos toda a información na caixiña da descripción. Mando-vos unha aperta enorme e vémonos no próximo vídeo.